A pasada tarde abría as súas portas no CEIP o Grupo de Ribeira coas mans na NASA, unha orixinal exposición sobre o mundo mariño. Esta batea chea de vida recibe o visitante no edificio principal do colexio. O percorrido continúa polo módulo de infantil que conta ata cun observatorio científico e finaliza na carpa multiusos do Concello, onde tamén se pode contemplar unha mostra de fotografías antigas relacionadas co mar. Nun primeiro momento iba a ser unha batea, só a batea. Que pasa? Que despois fíxose tantas actividades e saíron tantos produtos finais que dividimos a exposición en tres. Agora podes ver a batea, pero despois temos no cuberto do edificio anexo, no cuberto do infantil, hai outra pequena exposición e pedimos prestada a carpa multiusos ao Concello e ali temos outra exposición máis. Digamos como que a dividimos en tres seccións. Todos os alumnos dende infantil ata sexto de primaria participaron na elaboración das pezas que compoñen esta fermosa mostra, na que tamén se implicou o resto da comunidade educativa. Participa todo o alumnado, todo o profesorado e tamén implicamos a familias e todas aquelas asociacións ou entidades públicas que queiran colaborar. A exposición é o resultado final dun proxecto desenvolvido no centro ao longo de todo o curso, sobre o mar en todas as súas vertentes. O ano pasado foi Regueiros de Vida, da auga doce, e este ano decidimos enfocalo a auga do mar, a auga salgada. Trátase dun proxecto onde se descentraliza en todas as aulas e entonces durante todo o curso, durante os 9 meses, as aulas, o alumnado e os titores e mestre especialista vai traballando diferentes aspectos, neste caso do mundo mariño. Traballamos a fauna, a flora, as artes de pesca, os diferentes sectores de traballo. Aqueles que non tiveran ocasión de visitala aínda están a tempo de facelo mañá xoves entre as 4 e as 6 da tarde.